para coller a... Bueno, boa tarde a todos e a todas. Imos dar comezo a esta sesión plenaria ordinaria correspondente ao mes de setembro de 2025. Antes de empezar con os temas que temos na orde do día, vou pedir a todos os concelleiros que nos poñamos de pé e que guardemos un minuto de silencio en repulsa ao sobre a taxa. Non sei se algún grupo quer facer alguna consideración ao respecto da acta. Pois procedemos a votar. Sí? Sí. Sí, bueno, hai aquí un erro. Na primeira página pon a citación a concelleira do grupo dedicada á alerta, dona Sandra López Rodríguez. Vale, pois corríxese, tómase nota da corrección. Despois, no punto 20º, o bloque nacionalista galego, responde as preguntas presentadas polo Grupo Popular a través da señora Rosana, que é polo Grupo... Todo ben, vale, pois tomamos nota deses pequenos erros de transcripción e con esas salvedades entendemos que procedemos a votar esta acta. Votos a favor? Ben, queda aprobada por unanimidade. O punto número 2 da orde do día é a aprobación da modificación da ordenanza fiscal número 11, reguladora da tasa de credentes unidos e dos hasta no expediente correspondente á súa disposición. Está previsto no contrato desta concesión que cada ano as tarifas se actualicen ao IPC. Para este ano o IPC é dun 2,30 e teñeno pois toda a información no expediente correspondente. Non sei se algún dos voceiros quere intervir neste punto. Ben, pois... Sí. Menegán? Sí, por suposto que isto casi non ten que votarse, non? Pero o que si isto me gustaría recordarnos a todos é que está claro que nos concellos que nos rodean estamos a cola e somos deficitarios tanto na rede de alcantarillado como na rede de auga potable. É dicir, que haberá que seguir esforzándose moito en mellorar esta situación. Nada máis. Tomamos nota e procedemos á votación deste punto número 2, que é a aprobación da modificación da ordenanza fiscal número 11. Votos a favor? Aprobado por unanimidade.
O punto terceiro pois é o mesmo que o punto anterior, só que en vez de referirse á taxa da rede de sumidoiros, refírese á ordenanza fiscal número 16, reguladora da taxa polo suministro de auga. O incremento pois é o mismo IPC, o 2,30%. Non sei se algún voceiro quere intervir neste punto. Pois procedemos á súa votación. Votos a favor? Queda tamén aprobado por unanimidade. O punto número 4 da orde do día é a aprobación se procede do proxecto de obra de renovación do firme do vial de acceso ao Cúpula Paz. Tanto este punto como o punto seguinte que outro proxecto de obra foron remitidos aos voceiros. A explicación da súa inclusión por urxencia neste pleno pois é que moitas veces pois os proxectos de obra, sobre todo o do punto seguinte, pois teñen unha serie de modificacións e unha serie de correccións que pois fan que estén sometidos á convocatoria de subvencións e urxa a súa aprobación para poder licitar e a executar a obra en plazo. Entón, antes de proceder ao seu debate, temos que votar, porque non foi sometido á Comisión de Asuntos do Pleno, a súa inclusión na orde do día. Así que vamos proceder a votar a inclusión do punto número 4 na orde do día. Votos a favor. Ben, por unanimidade. Entón, voulle a dar a palabra, neste caso, ao Conselleiro de Infraestructuras Urbanas, Luis Fernández, para que nos dé a explicación da renovación do firme do vial de acceso ao Cúpula Paz. Hola, boa tarde a todos. Bueno, é un proxecto que se dixe de ben sinxelo, é a renovación da do firme do Grupo La Paz, son 14.000 euros, foi pedido por bastantes veciños, porque está en bastante mal estado, e se pretende facer esta obra canto antes e de aglomerar, exclusivamente. Partido Popular. Boas tardes a todos e a todas. Nada, neste punto, unha obra sinxela, como acaba de explicar o señor Luis, nada, procurar que como todas as obras, que se ejecuten o mellor posible, o máis rápido, e bueno, que podamos ir vendo este pleno obras deste calado no resto de, tanto do caso urbano como das parroquias. Mira, Roberto. Nuevamente, un día a todos y a todos unos votos favorables. Benega. Sí, non son todas as favorables. Ben, pois, habendo exposto os distintos grupos o seu posicionamento neste punto cuarto, imos proceder a votar a aprobación do proxecto de obra de renovación do firme do vial de acceso ao Grupo La Paz. Votos a favor? Ben, pois pasamos ao punto número 5, que é o proxecto de obra de ahorro e eficiencia energética do alumbrado público en el Parque Empresarial de Vilalba. E temos que proceder pois a votar a urxencia de incluílo na orde do día. Votos a favor? Ben, pois unha vez incluído na orde do día, vamos proceder a darlle a palabra tamén ao Conselleiro de Infraestructuras Urbanas, Luis Fernández, para que dé a explicación ao respecto deste punto. Bueno, aquí o que se trata é do cambio de luminarios 123 máis dos cuadros, é unha obra en certa medida sinxela, e só esperar que se presenten empresas. Realmente o tema agora nas licitacións noutros concellos está habendo que moitos están quedando desertos e casi non se presentan empresas. Cando se presenta unha xa para tirar o fuego. Así, hai que recoñecelo, así de claro na actualidade é o que hai, tamén entonces avisar, se non se presenta ninguna, pois a ver como facemos, non é? Partido Popular. Boas tardes. Neste punto, entendo que mellor pode ser un erro da descripción a proposta de resolución, porque pasando a documentación entregada ou varias modificacións do proxecto, as dúas primeiras versións teñen un importe de 65.000 euros e a última versión ten un presuposto de 47. Sin embargo, si o consta tamén no informe do técnico municipal, cando a súa última modificación, a quinta modificación, no apartado da resolución pon que o importe 65 e o prazo de 2 meses, cando na última versión son 47 e o prazo de 1 mes. Non sei cal... 65.
No, o correcto creo que son 47 o prazo dun mes, porque foi aquela partida correspondente a unha sección de cable que se tipo do Exacto, efectivamente, corresponde a unha partida de 16.000 euros que se suprimeron do Sí, no proxecto, informe. no proxecto inicial había unha partida correspondente a unha sección de cable que o técnico municipal entendía que non era necesario para este proxecto, que foi obxecto de modificación, polo cual creo que a partida pois era de casi 18.000 euros e ao restar esa partida o proxecto final quedan 47.000 euros e plazo de execución de un mes. Mirada aberta. Ben, igualmente, para o punto anterior, o noso voto vai ser favorable, e creo que é a caída nunha reflexión que fai o Concelleiro de Infraestructuras Urbanas, é un problema, estou seguro, para todos os concellos e administracións, e desexando que non pase, que non quede deserto ese concurso que podíamos ver antes, que é máis executado. Menegam. Ben, sí, a ver, nós vamos a votar favorablemente a esta obra, evidentemente. É o que sí suxerimos no equipo de goberno que nestas melloras non só se trataría de mudar as lámparas condicionais por lámparas máis eficientes, sino tamén instalar algúns sensores de luminosidade. Se vas por aí adiante, daste conta, e un recente viaxe da casa de agora daba-me conta, que pouca luz hai aquí. E, bueno, que baixen moito a luminosidade das vías urbanas, en función do número de persoas que están pasando ou coches, a luminosidade aumenta ou disminuye. E a verdade que, bueno, parece que non é nada especialmente costoso e supón un aforro moi importante. Digo, por si non se os ocurre algo así. Moi ben, pois tomamos nota da suxerencia que fai o Concelleiro do Bloque Nacionalista Galego e vamos proceder, unha vez expostas as posturas de todos os grupos, a votar este punto quinto da orde do día do proxecto de aforro e eficiencia enerxética do alumeado público no Parque Empresarial de Vilalba. Votos a favor? Ben, queda aprobado por unanimidade. Imos pasar agora ao punto número 6, que é unha declaración institucional en relación á catástrofe humanitaria que se está vivindo en Gaza. O que se trae hoxe aquí pois é unha proposta consensuada polos tres grupos, é unha declaración que parte dun texto que é unha declaración institucional da Federación Galega de Municipios e Provincias, consensuada e aprobada por todo o municipalismo galego e que ten un objetivo claro, que é a denuncia da catástrofe humanitaria en Gaza e expresar a solidaridade co pobo palestino que está a sufrir unha situación inaceptable segundo o dereito internacional. Por consenso de todos os grupos, nunha reunión de voceiros que tivemos con anterioridade ao pleno, a moción pois queda a declaración institucional a que vou dar lectura queda da seguinte forma. O brutal ataque de Israel contra a poboación palestina de Gaza suma máis de 60.000 mortos, dos que máis de 16.000 son menores, máis de 100.000 feridos e borrou da face da terra a familias enteiras, arrasando barrios residenciais, destruindo infraestructuras críticas e desplazando forzosamente a 1,9 millóns de palestinos e palestinas, máis do 90% da franja de Gaza, causando unha catástrofe humanitaria sen precedentes. Son cifras arrepiantes, inaceptables, que vulneran calquer noción básica do principio de humanidade e que violan os fundamentos básicos do dereito internacional e do dereito internacional humanitario. De maneira sistemática e a gran escala, o goberno israelí está bombardeando e disparando sobre a poboación civil, ademais de privarles da necesaria auga e alimentos para a súa subsistencia. O emprego da fame como arma da guerra, a destrucción sistemática de hospitais, escolas e centros humanitarios, así como o asasinato de 330 traballadores e traballadoras da ONU e máis de 200 jornalistas, constitúen violacións flagrantes do dereito internacional humanitario. En pleno agravamento da operación militar contra a poboación de Gaza, hai que sumar a aparición da fame negra, que xa provocou a morte de máis de 300 persoas
incluindo máis de 120 nenos e nenas. A Organización Mundial da Saúde calculou que case 2 millóns de menores están en situación de inseguridade alimentaria severa e 345.000 nunha fase catastrófica, con 12.000 en malnutrición severa, mentras Israel bloquea na fronteira a axuda humanitaria, sinalando que mesmo con axuda a curto plazo as secuelas na saúde dunha xeración de palestinos e palestinas serán permanentes. O goberno de Israel segue cometendo ataques implacables, impunemente, que causan a perda incesante de vidas civis palestinas, mentras a catástrofe humanitaria en Gaza segue empeorando. Polo que a FEGAN, en representación dos concellos e deputacións provinciais galegas, institucións democráticas firmemente comprometidas cos valores da paz, da xustiza e os dereitos humanos, recolle o sentir da cidadanía galega e acorda demandar o seguinte: que o goberno de Israel poña fin ao bloqueo humanitario imposto a Gaza, garantindo, baixo a coordinación de Nacións Unidas, o acceso completo e sen restriccións da poboación de Gaza á asistencia humanitaria en base aos principios de imparcialidade, independencia e neutralidade, e poña fin á ocupación israelí de Gaza, poñendo en práctica a opinión consultiva da Corte Internacional de Xustiza de xullo de 2024 que declaraba ilegal a ocupación por Israel de Gaza e Cisjordania, incluída Xerusalén Oriental. Que o goberno de Israel e Hamas acorden e manteñan un cese do fogo inmediato e sostido, encamiñado a proteger a vida da poboación civil en Gaza, e se garantan as vías seguras para a entrada da axuda humanitaria na franja de Gaza. Que o goberno israelí deixe inmediatamente de cometer actos prohibidos na Convención sobre o Xenocidio contra a poboación palestina de Gaza. Que a organización terrorista Hamas e outros grupos armados en Gaza liberen inmediatamente aos civis israelís e estranxeiros retidos como reféns, e Israel libere as persoas palestinas detidas arbitrariamente. Que a Unión Europea desenvolva urgentemente a iniciativa política e diplomática necesaria a favor dos dereitos humanos, a xustiza e a rendición de contas, para que se garanta o respeto aos convenios de Xenebra, que exixen como mínimo que todos os estados suspendan as transferencias de armas ás partes do conflicto, cooperen para garantir a rendición de contas por violación do dereito internacional e apoien as institucións e mecanismos internacionais, incluídas as investigacións da Corte Penal Internacional e da Comisión de Investigación da ONU sobre o territorio palestino ocupado. Que a Unión Europea se opoña frontalmente a calquer intento de establecer unha presencia militar israelí permanente en Gaza, de modificar as súas fronteiras ou de deportar a poboación palestina de Gaza ou Cisjordania, e recoñeza que este traslado forzoso é unha grave infracción do cuarto convenio de Xenebra e constitúe un crime de guerra. Que os concellos e as deputacións provinciais galegas condenen enérxicamente toda forma de antisemitismo e islamofobia, reafirmando o compromiso por respeto a todas as comunidades, culturas e religións, expresando a súa solidaridade con todas as vítimas, especialmente coas persoas desplazadas, feridas ou que perderon aos seus seres queridos. Rexeitar a absoluta condena ao xenocidio e a ocupación ilegal de Israel en Gaza e Cisjordania, defendendo as resolucións das Nacións Unidas e as fronteiras de 1967. Condenar enérxicamente todos os actos terroristas perpetrados por Hamas, incluídos os atentados do 7 de outubro en Israel, e apoiar as 9 medidas enunciadas polo presidente do goberno, o ministro de Asuntos Exteriores, Unión Europea e Cooperación no marco do Consello de Ministros, que constitúen un paquete pioneiro de accións para deter o xenocidio en Gaza, perseguir aos responsables e apoiar a poboación palestina. Esta é, pois, a declaración institucional que todos os grupos acordamos e que entendo que non temos que votar. Ben, pois pasamos ao punto seguinte, que é o número 7, que é a dación de conta das resolucións da Alcaldía e dos acordos de Xunta de Goberno Local en a última sesión ordinaria do Pleno. Teñen todos os concelleiros e concelleiras a súa disposición esta documentación e é simplemente pois unha dación de contas. Imos ao punto número 8, que é a moción do Bloque Nacionalista Galego sobre a recente vaga de lumes que asolou o noso país e proposta de medidas para evitar que se repita
esta catástrofe. Ten neste punto a palabra o concelleiro Rubén León. Bueno, procedo, non sei se prefires que lea inteira ou simplemente os acordos aos que venera, digamos, vos propongo. Como digas. En todo caso, a exposición de motivos é a seguinte. Verei que vivimos pasado mes de agosto unha das peores vagas de lumes forestais da súa historia recente. A desolación e a ferida aberta que esta catástrofe ambiental, social e económica deixou en gran parte do noso territorio, nomeadamente nas comarcas de Ourense, impalpables que exixen unha reacción inmediata e contundente. En canto ás dimensións reais do desastre, o sistema europeo Copérnico fixo unha estimación de 143.000 hectáreas queimadas, 145.000 en todo o ano, mentre que a Xunta deu uns datos sensiblemente inferiores, 108.000 en agosto e 110.000 en todo o ano. Esta vaga de lumes, máis ca unha carga bíblica, praga bíblica, ou unha acción atribuíble somente a mentes perturbadas é a consecuencia directa dunha xestión absolutamente negligente por parte do Goberno galego, tanto na prevención como na xestión de emerxencia. O modelo de loita contra o mundo do Partido Popular mostrou unha vez máis o seu absoluto fracaso. A falta de planificación, de prevención e de recursos eficientes por parte da Xunta de Galicia converteu a situación nunha auténtica catástrofe. A xestión foi errática, sen unha coordinación necesaria, deixando a moitas brigadas e concellos traballando en circunstancias extremadamente adversas e, en moitos casos, en total desamparo. Mal o esforzo heroico das brigadas, de señanza e de persoas voluntarias que queremos agradecer e recoñecer públicamente o seu labor, a política forestal do PP non está á altura das necesidades dun país cunha superficie arbórea do 70% do seu territorio. Esta vaga de lumes deixa unha lección clara. Non podemos seguir como estábamos. A rabia, a dor e a indignación ante unha catástrofe que podría terse evitado deben reducirse en acción política. A Xunta de Galiza non pode seguir respondendo con silencio, resignación ou unha rutina de promesas varelas e a propaganda. O uso político partidista e necrófago que o Partido Popular fixo facer no medio dos peores incendios da nosa historia é inadmisible. Galicia merece un modelo de monte e plural diferente, que xere riqueza, que poña en valor a noso contorno natural e que nos proteja de forma efectiva. É por iso que o Goberno Galicia defende un cambio estructural e unha estrategia integral sobre o conxunto do territorio que teña como objetivo evitar que un desastre deste tipo volva a repetirse. Por as políticas fracasadas do pasado, Galicia precisa unha alternativa de futuro para o noso medio rural, un plan que procure a atención inmediata ás persoas afectadas, a recuperación ambiental real, un novo modelo de monte multifuncional, unha prevención estructural e eficaz e a rehabilitación socioeconómica do rural. O Obeiro do Esposto, o Venega de Vilalba, somete a debate a aprobación do Pleno a presente moción consoante os seguintes acordos. Primeiro, instar a Xunta de Galiza a inmediata posta en marcha dun fondo de recuperación económico, social e ambiental, Xunta, Estado, para facer frente aos danos da vaga de lumes. Este fondo deberá incluir axudas directas de ata 200.000 euros para a reconstrucción de vivendas e unha achega de ata 6.000 euros para autónomos, pequenas e medianas empresas e a economía social coa mínima burocracia posible. Urxir, punto 2, urxir a Xunta de Galiza a pôr en marcha un plan de emprego verde de restauración ambiental das áreas afectadas que se centrará na restauración ecolóxica, na protección da biodiversidade e na recuperación dos solos. Demandar, punto 3, demandar a Xunta a aprobación dunha moratoria inmediata ás novas plantacións de eucalipto para reconducir a política forestal cara a un modelo de monte ordenado e multifuncional que xere riqueza e que sexa máis resiliente fronte aos lumes. Instar a Xunta de Galiza a duplicar os fondos de prevención nos 2 próximos anos. Exixir o reforzo e a profesionalización dos servizos de prevención e extinción, incluindo a creación de 70 brigadas móviles de vigilancia e a dotación de medios e equipos adecuados para ataques e a grandes incendios. Tamén garantir a mellora das condicións laborais do persoal de servicio. Instar a Xunta a que revise o marco competencial actual en materia de prevención e defensa contra os incendios forestais, nomeadamente en relación coa xestión das redes secundarias de faixas de biomasa, con obxecto de que sexa a Xunta de Galiza que asuma a execución subsidiaria das tarefas de limpeza nos casos de incumprimento por parte dos titulares e nas parcelas de propiedades descoñecidas. 7. Demandar ao Goberno galego que impulse a revitalización socioeconómica do rural, promovendo a mellora dos servizos, o incremento do financiamento dos concellos e alternativas productivas sostibles que fomenten a movilización de terras para a produción sustentable de alimentos. 8. Demandar a asunción de responsabilidades políticas por parte dos máximos responsables do Goberno galego, comenzando polo seu presidente,
señor Alfonso Rueda pola súa xestión absolutamente negligente e por converter a vaga de Lourdes nunha auténtica catástrofe que podría terse evitado. Por último, 9. Adherirse ás movilizacións convocadas para exigir responsabilidades e o apoio na reconstrucción e na rehabilitación das propiedades e dos espazos rurais e naturais da nave. Ata aquí. Partido Popular. Bueno, buenas tardes a todas. En el Partido Popular queremos empezar reconociendo o esforzo de entrega de brigadistas, vecinos, voluntarios que loitaron contra os incendios deste verano. A labor merece todo o noso respeto e agradecemento. Resulta necesario subliñar que estamos en un esforzo histórico en extinción, non que un goberno galego desplegou o maior dispositivo da súa historia. Máis de 3.000 profesionais no servicio de prevención e defensa contra incendios forestal, máis de 200 bombeiros, GES e Protección Civil, 343 efectivos en brigadas municipais, 780 motobombas, 39 bulldozers, 12 batazos, máis de 30 medios aéreos e personal da Policía Autonómica, da UNE e das Forzas de Corpos de Seguridade do Estado. Nesta nova etapa, compre destacar tamén o traballo de prevención abandonado no marco do Platiga 2025, que inclúe actuacións estratégicas como a creación de áreas cortalumes en máis de 1000 hectáreas, faixas auxiliares de pista en preto de 970 hectáreas, mellora de máis de 400 km de pistas forestais, tratamentos silvícolas preventivos, queimas prescritas en máis de 1.400 hectáreas e a revisión e mantemento de máis de 5.000 puntos de agua. Finalmente, é necesario salientar o esforzo orzamentario realizado pola Xunta de Galicia con un investimento en 2025 que rolda polos 180 millóns de euros na Dirección Xeral de Defensa do Monte, dos cales 50 millóns destínase especificamente á prevención. Levantando isto, non podemos apoiar a moción presentada polo BNG. En primeiro lugar, porque nace dun claro oportunismo político. Utilízase unha traxedia que afectou a miles de galegos como un arma partidista contra a Xunta e contra o presidente de Galicia. Non creemos que seña responsable converter un drama, que sexa responsable converter un drama nun instrumento de confrontación. En segundo lugar, moitas das medidas que aquí se exponen xa están en marcha por parte da Xunta de Galicia. Paz de prevencións, axudas aos afectados, que ainda foi pouco se deben publicado na prensa que xa se estaban cobrando, mellora dos medios de extinción e estrategias de reforestación. O goberno galego leva traballando na mellora da política forestal e seguirá facendo con rigor e seriedade. En terceiro lugar, os incendios non son só responsabilidade dunha administración, influen o cambio climático, as ondas de calor, o abandono rural, os incendiarios e tamén as obligacións de propietarios e concellos na limpieza das vías. Pretenden cargar toda a culpa na Xunta de Galicia, o cual é rotundamente falso. Ademais, a moratoria ou crédito que propón a BNG suporía un golpe gravísimo á economía de miles de familias que viven no sector forestal. E o fondo de axuda de ata 200.000 euros por vivienda e 6.000, como comentan, para pequenas empresas e autónomos, sen unha memoria económica ni financiamento definitivo, é esencialmente irrealista. Como comentei anteriormente, esas axudas xa se está concedendo a Xunta de Galicia. Desde o Partido Popular creemos en solucións responsables, reforzar a prevención, apoiar o rural con medidas hostiles, fomentar a economía forestal e agrícola e implicar todas as administracións e a sociedade civil. A realidade é que o BNG non quer un debate sobre o monte galego, quer un discurso de confrontación, pero fronte a esa irresponsabilidade, o PP seguirá defendendo o rural, a industria forestal, ao emprego e a xente que vive no noso monte. Por todo iso, votaremos en contra, porque Galicia non necesita victimismo nin radicalismo, necesita xestión, solucións reais e goberno serio. Partido Socialista. Bueno, boa tarde a todos e a todas. Unha moción caída, como era no apartado anterior, falar do Xerifio de Garza, caído falar a vaga de lunes que nos apañou, pues, bueno, hai pouco tempo e que había todos os noticieiros, as conversas, redes sociales, todo tipo de información, o que sí estaba pasando en Galicia. Contarles un pouco a explicación do Concello, neste caso do PP, porque na súa exposición dice que parte das situacións que se están pedindo aquí, que se están facendo, son boas, non entendemos logo porque pode votar en contra de que se pidan ou que se faigan ou que se complemente, non. Está claro que é unha estrategia global e, como iso, pues, son moitos factores que teñen que intervir na súa prevención e no seu, para que, evidentemente, tratar de evitar que se produzan, por lo menos neste incendios, vai non saber, pero que se produzan desta maneira,
nas temporadas seguintes, non? Se o PP tuvera todo tamén feito, estuvera orgulloso do que fixo, como manifesta o voceiro do Partido Popular, pois hai un par de días houbera votado a favor da comisión de investigación que no Parlamento se solicitou en votación polos grupos da oposición, tanto polo Negar como do Partido Socialista, non? Por lo tanto, o Grupo Socialista vai dar conformidade á moción presentada polo Negar nos seus apartados de resolutivos e, como saben os voceiros na reunión que tuvemos anteriormente, pois o Grupo Socialista vai a propoñer unhas engátigas, unhas adicións aos considerandos que se podan aprobar hoxe, que ven un pouco a complementar algunhas das situacións que xa esboza o Bloque Nacionalista Galego e que, de modas correctas, e puntualizamos algunhas delas no sentido siguiente. Como no punto número 1 pedimos, na emenda de encarga, poñer en marcha con carácter inmediato un plan de restauración ambiental e socioeconómica nas zonas afectadas polos incendios de 2021 e presente ano, con medidas urgentes para evitar a erosión, a perda de solo, a contaminación dos ecosistemas fluviais e o deterioro da biodiversidade, así como dar apoio directo ás persoas e actividades económicas damnificadas. Como número 2, reformular o modelo de prevención e extensión mediante a implementación dun operativo de prevención e extensión único e profesional, dotado de recursos humanos e materiais suficientes, con capacidade de operar no territorio durante todo o ano, moi importante. Como número 3, ampliar a superficie incluída baixo a protección das faixas secundarias de xestión da biomasa e revisar o marco competencial vixente en prevención e defensa contra os incendios forestais, de maneira que a Xunta de Galicia asuma directamente a execución das tarefas de limpeza e mantemento destas áreas, destas faixas de protección, cando non se garanta esta limpeza por parte das persoas titulares. Como número 4, elaborar algo que levamos e se leva traballando e solicitando da Xunta de Galicia durante moito tempo, é elaborar os correspondentes planes de ordenación forestais en todos os distritos forestais de Galicia e, como número 5, dar traslado dos acordos adoptados ao presidente da Xunta de Galicia, a Consellería de Medio Rural e a de Medio Ambiente e Cambio Climático, así como aos distintos grupos políticos do Parlamento de Galicia. É difícil que o Partido Popular se poda opoñer a ninguna das consideracións que se fan, é difícil que se poda opoñer a situacións que son lógicas e que mesmo o Concello do Partido Popular daba, bueno, na súa exposición, facía bon algunhas das circunstancias que se refería ao Concello do Benegar como boas, porque el mismo as exponía nos seus considerados. Por tanto, solicitamos que se podan incluir estes 5 apartados na moción que o Benegar presenta e, como non, nosotros vamos a dar o voto favorable á moción do Benegar. Mirada Aberta. Ben, do Grupo Municipal de Mirada Aberta tamén na liña do que falamos na xunta previa de voceiros, vamos votar favorablemente a proposta do Bloque Nacionalista Galego, que entendemos tamén que son máis caídas esas encargas do Grupo Municipal Socialista. Como portavoz que son unha formación municipalista, sempre intento asumir con cautela este tipo de debates nos cales falamos única e exclusivamente de competencias supramunicipais e que pois acaban correndo o risco de traer ao noso Concello debates que quizás sexan máis acaídos no Parlamento Autonómico, no Parlamento Galego. Pero tamén, como ben decía o voceiro socialista, é a caída en tanto que pois nos últimos meses, como dixo, non, redes sociais e medios de comunicación, nas conversacións veciñais, a cuestión da vaga de lumes foi o tema máis tratado e a sorte que tivemos na Chea, no Concello de Vilalba, de vernos directamente afectados, ao mellor, pois no futuro, se non poñemos remedio, non vai ser tal. Por tanto, unha reflexión moi rápida como reiteración a ese voto favorable que vamos emitir. Fálase moito durante os últimos meses por parte de especialistas e xente expresada na materia de os incendios
se apagan no inverno. Pode parecer unha máxima simplista, pero ten, creo que, bastante incidencia. Falou o señor Voceiro, do Partido Popular, da cantidade de medios que se puxeron a posteriori por parte da Xunta de Galicia. Tamén, non, representantes do Goberno do Estado teñen posto en valor a cantidade de medios que o Goberno do Estado puxo a disposición das comunidades autónomas a posteriori. Dino, todos estes especialistas e xente versada na materia, é moito máis económico e rentable, máis a parte de efectivo actuar a priori que despois que poñer riba da mesa inxentes investimentos a posteriori. Por tanto, eu creo que esta cuestión é de sentido común, calquera veciño ou veciña, independentemente do seu sentido ideolóxico, está de acordo con nós, e creo que tamén non se apunta algo nesa liña na moción do Bloque Nacionalista Galego, por tanto, nosotros vamos a apoiar. Unha última consideración, falou tamén o Voceiro do Partido Popular de que non todo era responsabilidade da Xunta, emendou a responsabilidade dos concellos, entendo que tamén na xestión da biomasa máis alá da propia responsabilidade veciñal na mesma. Eu, como representante dun goberno municipal, xunto con outros compañeros e compañeras aquí presentes, teño que dicirlle que, así como un centro urbano, a xestión da biomasa pode ser máis ou menos controlable, con todas as deficiencias que pode ter o concello, pero controlable, a zona rural é absolutamente imposible, non? Os medios que temos neste e noutros concellos levar a cabo un control efectivo. Por tanto, eu creo que aí tamén, e así o centro na moción do Bloque Nacionalista Galego, eu creo que a Administración Autonómica, se non quere asumirlo directamente, debe relevar financiamento para os concellos a este respecto, porque creo que disso tamén podemos conseguir cousas positivas a futuro. Por tanto, deixando estas reflexións, o noso voto favorable é que impere aquí o sentido común entre diferentes, porque ao final o objetivo eu creo que será aplaudido polos vecinos e vecinas que nos escoitan. Ben, manos cuidados aos distintos voceiros nesta primeira roda de intervencións. A mí sí que me gustaría deixar claras unha serie de cuestións. Primeiro, a xestión das granxas de biomasa corresponde a medio rural e é algo que está por a porta de atrás, como tantas outras cousas, querendo nos facer creer aos concellos que é algo que nos corresponde a nós cando non é así. E segundo, que eu creo que non só pasa con eso, pasa tamén coas brigadas de incendios e con tantas e tantas competencias que son da Xunta de Galicia, e que ao final tanto os cidadáns como os propios membros da corporación acaban creendo que son competencia dos concellos e non o son. Decía moi ben o voceiro do Partido Popular con que non suelo estar de acordo, pero hoxe estou bastante de acordo, porque el dixo, comezou a súa intervención agradecendo o esforzo dos brigadistas e dos voluntarios. Estou completamente de acordo, é o esforzo histórico en medios, e citou literalmente, fun tomando nota, os bombeiros, os GES, a Protección Civil, a UME, os corpos e forzas de seguridade do Estado. Este foi o despliegue histórico de medios por parte da Xunta de Galicia. Bombeiros que non están ao servicio da Xunta de Galicia, GES que non, unha parte pequena financia a Xunta de Galicia, Protección Civil, UME, Corpos de Seguridades do Estado. Pois esta é o gran despliegue histórico de medios que fixo a Xunta de Galicia para extinguir os incendios. Os meus parabéns á Xunta de Galicia, porque, creo que todos os que estamos aquí podemos saber que calquera dos medios citados non son medios da Xunta de Galicia máis alá dos brigadistas. Eu creo que é un tema complexo, un tema importante, e creo que ben traída esta moción por parte do BNG, porque creo que é un debate que os concellos tamén nos interesa, pero deberíamos precisamente centrar o esforzo en falar da labor que nos están metendo os concellos por a porta de atrás, que en realidad correspondelle á Xunta de Galicia, e creo que nese sentido debemos orientar tamén esta moción. Ten novamente a palabra o BNG para comenzar a segunda ronda de intervencións desta moción. Ben, vou a tratar de ser moi breve. Decía o Partido Popular que o BNG pretendía facer unha desgraza, sacar un rendimento político. Non é a intención deste concelleiro para nada recrearse unha
unha verdadeira desgraza. O que sí me gustaría manifestar é que, home, cos anos que leva o Partido Popular, eu creo que debería ter xa, de alguma maneira, pois avanzado moito máis e ter moito máis resolto este tema. É dicir, está claro que o monte temos que ordenar e temos que legislar de maneira que o particular teña claro, aquí non podes plantar, aquí si podes plantar, vas por aí diante co coche e ves casas totalmente rodeadas, incluso de eucaliptos, que iso é unha bomba. Bueno, pois sigamos plantando eucaliptos, pero despois non nos lamentemos, despois non digamos, non, é que houve un incendio, aquilo non había que os apagar, evidentemente que é imposible. Por qué? Porque non está o eucalipto e xa sabemos nada. Entonces, que hai que deixar 300 metros, pois 300 metros, e en 300 metros, pois mete cabras, pero non podes plantar eucaliptos, ou non podes plantar pinos, pero unha legislación clara para todos. En canto a, é dicir, é fundamental, decía o compañero de Vilalba Berta que os lumes apagan no inverno. No inverno é no outono, é dicir, regulando. E se hai que retirar 300 metros, pois hai que retirar 300 metros. E se hai que facer pequenas indemnizacións ao particular para que refaga a retirada, pois, pero non queda outra, porque estamos falando incluso pues, de vidas humanas, de domicilios particulares, es decir, isto está sendo un desastre. Entón, home, se tan ben o estuveran facendo os anos que levan o goberno, digo que isto non debería ser pasado. Mais cousas, con respecto ás enmendas de adición que nos propón o Partido Socialista, por a nosa parte non hai ningún problema de aceptarlas todas elas, porque nos parecen totalmente asumibles. Nada, cada un que valore. Moitas gracias. Partido Popular. Sí, pues, estamos claro que as emendas que facía o Partido Socialista a moción do BNG pues iba a ser aprobado por os que vai ser de outra maneira que non vai a mal o BNG é Partido Socialista, non? Todo o que seña por aí contra do Partido Popular pues aí va por os xustiños da mal onde fai a falta, bueno, que a verdade pues, está claro, está o do goberno tamén ten que pegar un pouco o tema. Home, dicir que votamos en contra a unhas medidas que pode facer a Xunta de Galicia porque xa está facendo, pois, lógico, si xa está facendo esas medidas a Xunta de Galicia, está adoptando esas medidas a Xunta de Galicia, non vou votar, dice a Xunta, oixe, fai isto que está facendo, digamos, das contas. Para que me piso que estou facendo, Entón, por eso, non podemos votar a favor destas medidas. Dice que estamos orgullosos, que dice o vocero do Partido Socialista, que dixen que estábamos orgullosos. Home, non estiñamos orgullosos, pero que estamos satisfeitos do traballo que levou a cabo a Xunta de Galicia, do traballo que levaron a cabo os brigadistas, do traballo que levaron a cabo os voluntarios, os veciños, máis traballo de luz que aceptou a Galicia no mes de agosto. Claro que estamos satisfeitos de como se intentou actuar ou como se chegou a actuar. Orgullosos, é unha palabra demasiado factuosa para este tema, non? Pero sí que estamos satisfeitos. Eu creo que a Xunta de Galicia puxo en riba todo o que tiña que poñer e actuou como tiña que actuar. E así conseguiu pois que os lumes non foran máis. Temos que ter en conta como estaba a situación meteorológica nese momento e como estaban os campos nese momento. Por que están os campos así? Pois tamén temos que meterlo nese fregado. Comentaba ahora o señor vocero do Bloque Nacionalista Galego que moitos destes mismos son feitos, son pagan ou veñen motivados tamén por como está o campo hoxe en día, como está o día rural. E o de Europa legislar demasiado. Podemos votar o Grupo Partido Popular, o Bloque, o Partido Socialista, e o Europa está legislando demasiado para que un paisaniño de aquí dunha zona rural de Vilalba pues pode aportar unha maleza os 10.000 problemas que fan esa, despois unha cuarta. E iso tamén teríamos que traer unha pequena volta. Coméntame o vocero de Vilalba Berta que, bueno, que moitas das competencias non son dos concellos, non? Estou de acordo que hai competencias que non son dos concellos, que son exclusivamente da Xunta de Galicia, e outras son competencias do Estado. Pero, bueno, hai algunhas competencias que sí os concellos poden validar que haxa incendio na súa zona, como son as brigadas forestais municipais, son brigadas que dá a Xunta de Galicia gratuitamente a todos os concellos que solicitan, o Concello de Vilalba non vai a ser solicitadas. Por qué? Non sei. As brigadas forestais municipais tamén se bastan
os vilalveses, porque, digo, son gratuitas, claro, as confederacións de Galicia, pois a mellor era tedes obrigadas e que poden facer labores de deforestación, axudar a facer labores de protección. Bueno, pois, eu creo que cando digo falar das cousas, pois hai que falar de todo o que repercute tanto aos veciños, porque non poden facer o que teñen que facer no medio rural, o cual o monte está totalmente abandonado. Esa é unha das principales causas, que non o digo o Partido Popular, están dicindo veciños, falas con veciños e veciñas de calquer lugar, é o que se comenta, non? Que o monte está abandonado, que o rural está abandonado por burocracia, simplemente por burocracia. Entón, bueno, a mellor é o que sí que nos temos que xuntar a falar todos os partidos políticos, xa, eso xa digo a outros niveles, non? Bueno, pues, decir que seguimos o noso voto en contra desta moción, polo que comentei anteriormente, porque seguimos pensando que moitas das medidas que está explicitando o Bloque Nacionalista Galego, moitas das que quere poñer en riba de eso o Partido Socialista, pues xa está facendo a Xunta de Galicia e moito máis que está facendo. Moitas gracias. Partido Socialista. Nada, vos cousiñas máis. Somaría que e tamén somos representantes de grupos políticos e obviamente estamos tamén para expresar as nosas posturas políticas e para facer política. Non ten que extrañar que unha determinada moción ou unha determinada maneira de facer as cousas pois teña un sesgo político e veñamos aos plenos a facer política, porque efectivamente para iso tamén nos elixiron os veciños, o sea que eu creo que é bom reivindicar a política, bom reivindicar a política nas nosas manifestacións, nas nosas propostas e nas nosas exposicións. E nada máis, o sea, sin dicir que, de maneira, se tamén se satisfeitos está o Partido Popular do ben que o fixo durante a vaga de lumes, pois insisto, porque votou en contra da Comisión de Investigación Parlamentaria en Partido. Si tan satisfeito está, si tamén está facendo as cousas, si tamén está rehabilitando, si tamén está preparando para que non volva a pasar, por que? Porque votou en contra da Comisión de Investigación, donde efectivamente aí sí tamén se vai a facer política, pero aí sí se van a poner realmente o que aconteceu realmente en todos esta vaga de lunes que aconteceu hai pouco e que agardamos que non volva a pasar. Nada máis é o noso voto favorable á moción e as encargas evidentemente que presentou este grupo. Bien, Alberta. Ben, reiterarme no anterior, na liña do que nos trasladábamos antes, eu como voceiro de Vilalba Verde, o señor García Leira como voceiro do Partido Popular, facerlle alguma pregunta. Falou vostede de goberno serio, que isto é máis politizado, ten que ser, bueno, utilizou outras palabras, pero algo moito máis técnico, moito máis aséptico, competencias municipais, ou mellor dito, xestión que se está a facer noutros concellos, que podría ser ben recibida aquí. O Concello de Friol, falámoslo moitas veces, por que a Xunta de Galicia colabora co Concello de Friol para unha iniciativa fantástica como é o agrupamento de terras diante da tardanza excesiva das concentracións parcelarias, porque a Axencia de Desenvolvemento Rural financia esa iniciativa, insisto, fantástica no Concello de Friol e non o fai un Concello como o Concello de Vilalba, que estaría encantado de recibir tal financiación. O mellor, se vamos, se escarbamos, vamos a raíz da cuestión, non é tan aséptico como vostedes queren facer ver, e se hai un trasfondo político que ao final explica as tragedias. Por tanto, señor García Leira, eu creo que aquí, máis alá de facer política, o que intentamos é poner en riba da mesa a cuestión da prevención como o eixo fundamental sobre o cal debe pivotar todo para evitar que vivimos este e outro programa. Por tanto, reiterarnos no noso voto favorable a proposta do Bloque Nacionalista Galego que as encargas do Grupo Municipal. Moi ben, pois habendo exposto xa todos os grupos as súas posturas ao redor desta moción que trae o BNG, eu creo que durante o verán pois todos os galegos e galegas pois asistimos a esa vaga de incendios e quedou na cabeza de todos pois unha idea común que é esa falta de previsión e de prevención durante todo o ano e tamén pois a ineficiencia ou a ineficacia das medidas de contratación desas brigadas que se fan por un período moi curto de tempo e con un marxe para o aprendizaxe e para a experiencia profesional
deses brigadistas, que é moi curto, decía pois, o voceiro do Partido Popular, que ao mellor pois, o cambio climático ou outras situacións pois, habían interferido nesta vaga de lunes. Obviamente, todos estamos de acordo tamén nese planteamento, pero creo que a misión de calquer gobernante, pois, o cambio climático non é deste verán, pois, adecuar a súa actuación pois, ás condicións que xa se levan repetindo nos últimos anos e xa non é a primeira vaga de incendios que sufre a nosa comunidade autónoma, sin que creo que as medidas sustanciais cambiaran desde a última de hai pois, escasos 3 anos. Así que, bueno, imos proceder a votar esta moción, entendo coas engárigas que propón o Partido Socialista que foron pois, aceptadas por o voceiro do BNG e, por tanto, pois, procedemos a votar. Votos a favor? Votos en contra? Pois queda aprobado con 9 votos a favor e 5 votos en contra. Pasamos ao punto número 9, non, ao punto número 10, porque o punto número 9 era a moción do BNG relativa ao xenocidio perpetrado polo Estado de Israel en Palestina, que acordamos na xunta previa de voceiros que a retiraban por encontrarse xa dentro da declaración institucional que foi aprobada no punto 6. Pasamos por tanto, a moción do Bloque Nacionalista Galego para a defensa do sistema público de atención á dependencia e a mellora do servicio de axuda no fogar, o SAF. Ten a palabra pois, o voceiro do BNG. O sistema público, o sistema público de atención á dependencia en Galicia está a sufrir un preocupante proceso de desmantelamento, como ven denunciando insistentemente o BNG no Parlamento Galego. Lonxe de garantir os dereitos das persoas dependentes, a política da Xunta de Galiza, baixo o goberno do Partido Popular, está centrada nun modelo asistencial de privatización que empobrece o servizo público e devolve os cuidados ao ámbito doméstico, recaendo maioritariamente sobre as mulleres. Na actualidade, máis de 2.000 persoas en Galiza agardan pola valoración da dependencia, duplicando o tempo que marca a propia lei de dependencia. A media de espera sitúase nos 361 días, o que fai que Galiza a cuarta comunidade con maior retraso para acceder ás prestacións. Ademais, Galiza é o territorio que menos inviste por persoa dependente, 1.317 euros ao ano, frente aos casi 2.000 da media estatal e moi lonxe dos 2.900 euros que inviste o goberno vasco. Este infrainvestimento tradúcese en recortes dos servicios esenciais, sustituídos por axudas precarias que non garanten o dereito das persoas maiores e dependentes. No primeiro semestre de 2025, do ano 2025, o Servicio de Axuda no Fogar, SAF, perdeu 1.026 persoas usuarias e os centros de día case 3.000. Mentres as axudas asistenciais incrementáronse en máis de 6.000, cunhas cantidades que non superan os 400 euros mensuais, menos da metade do salario mínimo interprofesional. O recorte orzamentario destinado ao SAF é especialmente grave. Só nos últimos 2 meses, a Xunta retirou 17 millóns de euros deste servicio. 12 millóns en xuño e 5 en maio. O SAF está a bordo do colapso por falta de financiamento, como veñen denunciando os concellos, a FEGAM e o propio BNG. No último pleno do Parlamento, o Partido Popular votou en contra da proposta do BNG para elevar o financiamento do SAF ata os 20 euros por hora, unha medida fundamental non só para garantir unha atención digna ás persoas usuarias e unhas condicións laborais xustas para as traballadoras, senón tamén para aliviar a carga económica que os concellos están a asumir por unha competencia que lles é impropia e que a Xunta non financia de maneira responsable nin subida. Por primeira vez, hai máis persoas dependentes en Galiza pagando unha residencia privada que ocupando unha praza pública ou concertada. Máis de 7.400 persoas reciben unha axuda de entre 361 e 420 euros ao mes, mentres o custo medio dunha residencia supera os 2.000 euros mensuais. Isto facilita que empresas privadas absorban as axudas públicas e incrementen os prezos, vulnerando un dereito fundamental. O modelo do Partido Popular ten como objetivo devolver os cuidados ao fogar e que os asuman, de novo, as mulleres. Segundo dados da propia Xunta, o 82% das persoas cuidadoras no domicilio son mulleres, que en moitos casos teñen que renunciar á súa vida laboral para atender familiares dependentes.
Frente a estas políticas regresivas, o BNG reafirma o seu compromiso con un sistema público de cuidados que garantan unha vellez digna e os dereitos das persoas dependentes como parte fundamental do estado de benestar. Ante esta situación, é imprescindible que o pleno desta corporación se posicione en defensa do sistema público de atención á dependencia e exixa a Xunta de Galiza un cambio radical nas súas políticas. O goberno do anteriormente exposto, o BNG de Vilalba, somete a debate a aprobación do pleno a presente moción consonte aos seguintes acordos. Primeiro, instar a Xunta de Galiza a reverter de maneira inmediata os recortes no orzamento do Servicio de Axuda no Fogar, garantindo un financiamento suficiente para cubrir as necesidades das persoas usuarias e mellorar as condicións laborais das traballadoras, elevando o financiamento por hora ata os 20 euros. Segundo, exixir a Xunta de Galiza a reducción dos tempos de espera para a valoración e acceso ás prestacións de dependencia, garantindo o cumprimento dos prazos legais. Terceiro, reclamar a Xunta de Galiza un incremento sustancial de investimento por persoa dependente, ata acadar como mínimo a media estatal, co obxectivo de reforzar a rede pública de atención. Cuarto, instar a Xunta de Galiza a abandonar as políticas de privatización, priorizando o reforzo das prazas públicas e concertadas en residencias e centros de día, e garantindo o dereito a unha vellez digna. Quinto, manifestar o compromiso do Concello de Vilalba coa defensa do sistema público de atención á dependencia como pilar fundamental do estado de benestar e dereito esencial da ciudadanía. Sexto, dar traslado deste acordo á Consellería de Política Social da Xunta de Galicia, aos grupos parlamentarios do Parlamento Galego e a FEGAP. E aí, Partido Popular. Bueno, todos somos conscientes da importancia que temos AFA para as familias galegas, que gracias ao cual 25.000 persoas con dependencia reciben atención nos seus domicilios. Tamén sabemos das dificultades que supón para os concellos a financiación do AFA, xa que é un servicio de competencia municipal. Pero a Xunta de Galicia está cumprindo de xeito riguroso o acordo asignado coa FEGAP. Neste ano 2025, a Xunta destina 140 millóns de euros ao SAF, un 8% máis que no ano anterior. É dicir, máis apoio económico para axudar os concellos a facer fronte ao servicio que repetimos é de competencia municipal, tal como recolle a Lei de Servicios Sociais do seu artículo 11 e que vostedes aprobaron no ano 2008. Certamente é preciso revisar a financiación do SAF para aliviar as contas dos concellos. Por ese motivo, xa o presidente Rueda avanzou que se iniciara unha nova negociación coa FEGAP que permitira seguir impulsando a mellora do funcionamento do SAF, tal como piden vostedes na súa moción. A lei establece que os custos do servicio ou prestacións se terán que pagar ao 50% polo Goberno do Estado e ao 50% a Xunta, e a realidade é que o Estado nunca puxo ese 50%. Dás ademais a circunstancia que no último ano o Goberno do Sr. Sánchez mesmo baixou a aportación pasando a aportar o 40% no ano 23 a poñer só o 39,9% no ano 24. Isto ainda é máis grave porque coas negociacións que ofreciron ao País Vasco e o cambio do seu apoio en Madrid, Sánchez acordou que o País Vasco sí que vai a pagar o 50%. É dicir, entre Galicia o Goberno do Estado que paga só o 34,9% dos custos de todos os servicios de prestación de dependencia, o País Vasco sí que paga o 50%. Por todos estes anos que o Estado leva sin pagar o 50%, a débora acumulada coa Xunta de Galicia por este concepto é de máis de 2.500 millóns de euros. Uns cartos porque se podían facer máis dun centro de residencia ou de milleiros de euros. Por outro lado, hai que dicir que o SAF é unha competencia municipal, porque recolle a Lei Galega de Servicios Sociais, que é desde o ano 2008, como mencionei anteriormente. É dicir, o SAF é de competencia municipal por unha lei do Goberno bipartito. Efectivamente, todas as prestacións da lei de dependencia, o servicio de axuda de fogar é máis demandada e máis valorada polos dependentes galegos e as familias, porque os galegos e as galegas prefiren seguir vivindo nas súas casas. En consonancia con esta demanda, a Xunta de Galicia incrementa cada ano as plazas e os orzamentos dedicados ao servicio de axuda do fogar. En concreto, para este 2025, os orzamentos autonómicos para a axuda do fogar acadaron os 140 millóns de euros, isto é, un 8% máis que o ano pasado, como xa te comentaba. Hai que destacar tamén que a modificación que fixo o goberno do Sr. Sánchez nas últimas eleccións. E agora está tramitando un novo cambio no que se pide, por exemplo, que o servicio de axuda ao fogar seña tamén para actividades fora do fogar, como acompañado médico, a compra, etc. Pero sigue pagando solamente ese 34,9% a Xunta de Galicia en vez do 50% que lle corresponde. Entón, a Xunta de Galicia está pagando o 65% do Estado. A
Ademais, a Xunta de Galicia puxo en marcha en xaneiro un plan de choque para agilizar as valoracións de dependencia e discapacidade que está dando moi bons resultados. De feito, no primeiro semestre do ano, Galicia reduciu un 6% a lista de agora, mentre no conxunto do Estado aumentou un 6%. Nestes momentos, 84.000 persoas teñen a prestación ou servicio, un 12% máis que hai un ano. Delas, 25.000 persoas teñen servicio de axuda no fogar, multiplicando por 8 o número que atendía o IPA. E 33.000 están cobrando o bono cuidado no fogar. Falan vostedes tamén da necesidade de incrementar os servicios de evaluación para reducir as listas de espera. Evidentemente estamos de acordo con a definición, pero deberían poñerse o día do que está facendo cando nos piden, pois tamén a Xunta é consciente da necesidade de seguir mellorando o acceso aos servicios de prestacións. E de aí que esteja xa en vigor o plan de agilización e simplificación de dependencia e discapacidade. O objetivo é reducir a lista e os tempos de agarda ata os 6 meses. Para conseguirlo, o plan contempla, entre outras medidas, que só sexa necesario presentar a solicitude para iniciar o procedimento, tanto de dependencia como de discapacidade, que se resolverán de maneira conjunta. Establece unha vía preferente para persoas maiores de 80 anos, mantén o esforzo do personal dos equipos de valoración e reduce a burocracia para que os traballadores sociais se poidan centrar na atención directa aos solicitantes. De todos os xeitos, Galicia está entre as comunidades que lideran a atención á dependencia con unha cobertura superior ao 98% e máis de 77.100 dependentes atendidos, 6 puntos por riba da media nacional. E repetimos que estas cifras aínda poderían mellorar se o Goberno Central cumplir o 50% que lle corresponde do coste dos servicios, ao que está obrigado pola lei de dependencia. Creo que o BNG equivócase presentando esta moción no pleno de Vidal. Xa que creo que debería presentar estas reivindicacións que acabo de negar no Congreso dos Diputados para que o Estado aporte o que lle corresponde e así a Xunta poder seguir facendo melloras no servicio do Estado. Por todo isto, por todo o que me dicen anteriormente, nosotros votaremos en contra desta moción. Bueno, eu, despois de escoitar o voceiro do Partido Popular, realmente non sei por onde empezar a resposta. Creo que despois deste argumentario tipo que nos acaba de ler, donde, oh, pobre Xunta de Galicia, que malos son todos menos la Xunta, la culpa es del Estado, que es malo, ou dos concellos, que son peores. Realmente eu pregúntome para que sirve a Xunta de Galicia, porque no tema dos incendios a culpa é do cambio climático, de que o Concello de Vilalba non contrata brigadistas cando a competencia da Xunta de Galicia, de que os veciños non limpan as súas fincas. No caso da dependencia, a culpa é do Estado, e que boa é a Xunta que cumple escrupulosamente un acordo coa FEGAN que leva anos sin revisarse, por certo, e polo que a Xunta e o Estado, non só a Xunta, están aportando 12 euros dun servicio que nos casos máis baratos supera os 20 euros e está licitando en algúns concellos xa por 24, é dicir, que de cada hora que se presta do servicio de axuda no fogar, a Xunta e o Estado aportan moito menos que a maior parte de concellos. E a competencia, señor García Leira, non é dos concellos, porque esa lei de servicios sociais de Galicia do ano 2028 di que corresponderá a xestión do servicio aos concellos, pero non a financiación. O financiamento, como acaba vostede de dicir, correspondelle ao Estado e á Xunta de Galicia ao 50% entre elas, non que teñan que poñer o 50% do custe do servicio, senón que cada un deles ten que financiar o 50% que lle corresponde. De todo o que vostede ven de enunciar do ben que o fai a Xunta, a pesar de todas as trabas que lle poñen todo o resto de elementos do mundo, olvídase de dicir vostede que hoxe mesmo unha persoa dependente que necesite unha valoración a pesar dese plan de choque que acaba de anunciar, ten que esperar entre 1 e 2 anos. Sabe que é o que pasa na maior parte dos casos que afectan aos seus veciños e aos que vostede representa neste pleno? Pois que moitos deles morren sin ter unha valoración e moitas destas familias teñen que estar facendo auténticos malabares para poder cuidar os seus familiares dependentes mentras agardan unha valoración da Xunta de Galicia. Como lle dixo tamén o voceiro do BNG na súa intervención, teñen a opción de mandalos a unha residencia privada, porque plazas públicas hai poucas e só en casos de emerxencia poden acceder a elas,
co cual pois, o precio medio dunha plaza deste tipo son 2.000 euros ao mes. Sabe vostede tamén cales son as pensións promedio desta provincia e o que os ingresos que teñen estas persoas e as súas familias para poder facer frente a este servicio. Eu creo que esta é unha moción pois, que está ben traída a este pleno. Creo que é un tema que durante en moitas ocasións me escoitaron defender a mí. Creo que non pode ser que un concello como o de Vilalba este destinando 1/3 do seu orzamento a financiar o servicio que a lei di que non ten que financiar. Non pode ser que un concello como o de Vilalba e a maior parte dos concellos de Galicia non teñan autonomía local. É dicir, no día a día do concello as decisións que podemos tomar son mínimas, porque a maior parte do orzamento está condicionado por servicios que lle veñen impostos a maior parte pola Xunta de Galicia, que atribúe competencias aos concellos pero non lles dá financiamento para ello. Pero o caso máis sangrante é o caso do SAF. Aquí en Vilalba temos 14.700 horas mensuais a un prezo de 21,60 euros hora, dos cuales a Xunta e o Estado poñen 12 euros. Saben vostedes perfectamente que a capacidade de investimento deste concello é nula, e é nula precisamente por este motivo. Eu creo que calquera dos concelleiros e concelleiras que esteñamos aquí con independencia do partido ao que representemos, temos unha obligación principal, que o recordo sempre, e é defender os intereses de Vilalba e dos vilalbeses por encima dos de calquer partido ao que represente. Por iso lle pido que nunha moción como esta, pois que non faga vostede de representante do Partido Popular e faga de representante dos vilalbeses e das vilalbesas. E creo que o que se pide aquí, pois calquer persoa con un mínimo de compromiso e de empatía hacia os seus veciños ou veciñas pode suscribilo, e é dicir que se garantan as necesidades e que se eleve o precio hora aos 20 euros, ainda así non sería suficiente, que se exixa que se axilicen os tempos de valoración, que se reclame un investimento á Xunta por persoa dependente ata acadar o mínimo da media estatal, que se inste a abandonar as políticas de privatización, priorizando o reforzo de prazas públicas. Sabe cantas prazas públicas de residencia se crearon nos últimos anos na provincia de Lugo, sacando as que creou a Deputación Provincial? É un número redondo. Manifestar o compromiso do Concello de Vilalba coa defensa do Servicio Público de Atención á Dependencia, creo que é algo que podemos suscribir calquera, e dar traslado á Conselleira de Política Social, pois tamén, por certo. Pediríalles tamén ao grupo do Partido Popular de Vilalba, que como están facendo compañeiros seus de outras localidades, poñolles o exemplo da voceira de Sarria, pois que conviden a Xunta de Galicia a que atenda as necesidades de Vilalba e dos vilalbeses neste e noutros temas. Levamos, eu non sei cantas peticións de reunión coa Conselleira de Política Social e non atendeu nin a primeira. Así que, se queren vostedes, pois, ser útiles para Vilalba, pois estaría ben que tamén, ademais de sumarse a esta moción, pois contribúan a que unha persoa que se debe ao servizo dos veciños e veciñas, como é a Conselleira de Política Social, pois atenda as peticións de reunión que lle remiten alcaldes e alcaldesas con independencia da cor política a que representen. Por tanto, eu creo que, bueno, pobre Xunta, para que esta ben vida non sei, argumentario do Partido Popular, a culpa sempre é de Pedro Sánchez, non sei como se arregla, e creo que, bueno, que hai un estudio, ademais, que llegou a pasar bastante serio da FEGAM, donde todos os datos que vostede, feito ademais por técnicos, todos os datos que vostede acaba de ler aquí, se refrendan un a un, porque nin é a Xunta a que pon máis que o Estado, a Xunta é a que menos pon no prezo hora do Servicio de Axuda no Fogar. Nin é certo que se cumplan os acordos coa FEGAM, levan máis de 2 anos intentando negociar o prezo hora, habían acordado sentarse antes do verán e nin eso, nin é verdad nada do que vostede dixo hoxe aquí. Por tanto, bueno, creo que a postura do Partido Socialista neste caso vai ser pois, de apoio absoluto a esta moción do Bloque Nacionalista Galego, e creo que deberían, como lles dixen noutras ocasións,
deixar de actuar como representantes do Partido Popular e facelo máis como representantes dos vilalveses e vilalvesas, que realmente é polo que estamos hoxe aquí. Así que agora vou levar a palabra a Beatriz. Ben, xa se dixo moito respecto dos datos, pero eu quedei máis tranquilo despois da última intervención, porque, claro, hasta que tomou a palabra a miña compañera de goberno, a señora Ronco, pensara que eu interpretara mal o que dictaba o Estatuto de Autonomía con respecto das competencias. Agora quedo un pouco máis tranquilo, porque xa non son o único que entendeu mal, tamén a señora Ronco o entendeu mal. Eu creo que o que vostede afirmou aquí con respecto da competencia do servicio de axuda no fogar máis está erróneo e perigoso, porque nós non falamos para estas paredes, falamos para veciños e veciñas que nos están a escoitar moitos aquí de xeito presencial e outros moitos máis nas súas casas a través de internet. E claro, cando os veciños se acercan á súa administración máis próxima, ao Concello, con reclamacións en materia de investimentos nos máis dos casos e de gasto corrente noutras, moitas veces, desde a parte política, desde o goberno municipal, temos que dicirlle que non todo aquilo que eles nos piden se pode facer, e temos que explicarles que iso que leen na prensa, os máis de 12 millóns de orzamento municipal que aquí se aproban, non están á completa disposición dos membros do goberno para levar a cabo todas esas actuacións que eles reclaman. E, por tanto, a súa intervención é perigosa, porque se os veciños os coitan a vostede, pareceralles que o que os representantes do actual goberno municipal lles dicimos na Casa Consistorial é mentira. Por tanto, eu creo que hai que deixar as cousas moi, pero moi claras. Antecedeu na intervención a alcaldesa, que é a súa vez concelleira de Servizos Sociais, porque aquí hai unha componente social moi importante. Creo que é o objetivo primario da moción tamén do Bloque Nacionalista Galego. Pero eu interveño como voceiro de Vilalba Aberta e, ao mesmo tempo, tamén son o responsable das obras na zona rural do noso Concello. Xo dixemos moitísimas veces aquí, eu xo dixen moitísimas veces aquí, se as administracións, neste caso a Xunta de Galicia, competentes no que ten que ver co financiamento, cumpriran a súa parte, os vilalveses e as vilalvesas poderían verse dotados de moitísimos máis investimentos, non só na parte que a min me afecta, que é a zona rural, senón tamén o señor Fernández estará pensando o mesmo na zona urbana, na parte que ele afecta en termos de competencias do actual goberno municipal. É que é moi importante, porque o actual orzamento do Concello de Vilalba do ano 2025, no anterior, do ano 2024, e incluso, en parte, no prorrogado, a capacidade de inversión era nula, absolutamente nula, vivindo única e exclusivamente de subvencións de outras administracións. Por qué? Porque máis de 3 millóns de euros, creo que máis de 3,5 incluso do actual orzamento municipal, se van para sufragar un servizo, entendo, máis importante do noso Concello. Por tanto, hai que ser riguroso, señor García Leira, cando se poñen na boca seguinte afirmacións, e creo que hai que ser responsable tamén, porque aquí nos escoitan veciños. Imagínense, xo dixen, con isto remato, que deses 3 millóns de euros, 1,8 está ao dispor do señor Fernández para mellorar as dotacións e as infraestructuras no centro urbano, e a outra metade, outro 1,8, está ao meu dispor, en tanto que responsable de infraestructuras rurais, para mellorar a rede de abastecemento, o saneamento, a mellorar e a regeneración da rede viaria, etc. Por tanto, creo que hai que chamar as cousas como son. Nos vamos a votar favorablemente por esa componente, por a componente do financiamento, como formación municipalista estamos absolutamente comprometidas, e por a componente social. Os tempos de alarga, eu creo que moitos dos que estamos aquí o vemos nas nosas propias familias, son demasiado elevados. Falou antes a señora Ronco, que incluso había xente que falecía agardando esa valoración. Eu, máis ao lado que o señor García Leira dixo, que a Xunta, suele dicir iso sempre, non? De que se xa se están dando pasos, xa se está traballando no asunto. Eu permítame dar ese voto de confianza, pero é que parece que todas aquelas cuestións que indignan a veciñanza, tamén cando falamos aquí da atención primaria, sempre vostede dixe, sempre desde o seu grupo municipal, se di que se está traballando nesto, se está poñendo xa o camiño da solución. E entonces, o noso voto, como decía, favorable, porque todas e cada unha destas medidas, eu que son de absoluto sentido común, que ten que ver coa concepción público-privada.
privada. Sabemos que hai que ser pragmático moitas veces e que hai supostos nos cales a xestión pública ao 100% é inviable, pero eu creo que a primacía sempre neste tipo de servicios, como decía, como acompañamento social, ten que ser pública. Por tanto, con o noso voto favorable e agardando que o Grupo Municipal do Partido Popular, que representa a tantos e tantos vecinos do noso concello, tamén se conformará desta moción, e non só é a caída, como a da Bala de Lumes, como a do genocidio de Palestina, senón que eu creo que teria que vir ao salón de plenos xa por práctica unanimidade dos grupos en todas e cada unha das sesións plenarias ata que conseguiremos revertir en termos de componente social e de financiamento. Mais nada. Grazas, Benega. Non teño máis nada a dicir, creo que xa puxo suficientemente a moción e con respecto a que isto non é un tema de competencia municipal, pero non teño máis nada que dicir. Está claro que non vamos a ver os concellos as posibilidades de outras administracións. Partido Popular. Non vou añadir moito máis a minha posición que dixen anteriormente, eso sí, bueno, parece que como a señora alcaldesa que moita xente morre esperando por unha resolución de Galicia polo tema do SAF, e tamén ten que onde a maior, non? Si que ten salido alguna noticia na prensa que sucedeu esperemos que non volva a suceder nunca máis, pero por eso acabo de comentar aquí que a Xunta de Galicia acaba de poñer en vigor o plan de agilización e simplificación de dependencia e de capacidade para poder resolver moitísimo antes as solicitudes, pero de feito desde o principio deste ano sei de boa fe que as solicitudes están resolvendo moitísimo máis rápido. En vez de tardar un ano e pico, como estaban tardando anteriormente, están tardando de 4 ou 5 meses, por cual o plan está dando os seus resultados. Se me dice aquí por parte da alcaldesa que parece mentira sendo un veciño de Villalba que non defende os intereses dos veciños de Villalba nesta moción que teño que aprobar que presenta o Bloque Nacionalista Galego, que non defende os intereses do Partido Popular, defende os dous intereses dos veciños e veciñas de Villalba e os intereses do Partido Popular, porque como membro do Partido Popular creo que a Xunta de Galicia está facendo bastante ben no tema do SAF, igual que os comentei anteriormente que estaba facendo bastante ben o tema dos clubes. E de feito, creo que os veciños e veciñas de Villalba coinciden comigo que o Partido Popular estaba facendo bastante ben nestas xestións e noutras xestións, cando nas últimas eleccións, pois, o Partido Popular aquí en Villalba tuvo os resultados que tuvo, todos sabemos que foron. Entón, creo que os veciños e veciñas de Villalba están corroborando o que está facendo a Xunta de Galicia, e creo que por eso defendo o Partido Popular que está na Xunta de Galicia e defendo ante os veciños e veciñas de Villalba as súas políticas. Díceme tamén que o que teñen que facer como membro do Partido Popular, non como membro do Partido Popular, como veciños de Villalba, ter iniciativas ao pleno para poder ayudar os veciños e veciñas de Villalba en cousas que poda ser que se poda facer do Concello de Villalba. O gallá, cuida. Pero cando trae unha moción, pero non robo, non vai a verdade. Non son robo, como teño dito moitas veces aquí, pois é un brindis ao sol. Unha cousa que eu pido que queda un caixón. Entón, bueno, por eso, ao mellor non teremos tantas mocións como dixéramos. Mocións que sí que repercuten os veciños e veciñas de Villalba. Non mocións como as que trouxo aquí o Bloque Nacionalista Galego, que me parece moi ben, ten a moción do Lume ou a moción do SAF. Pero ao Partido Popular que lle interesan mocións que lle incumben os veciños e veciñas de Villalba, como a moción que teremos do tema do polígono hoxe aquí, que foi conocida en Rota, que xa sei que a alcaldesa vai explicar por enésima vez que as mocións que traemos para que goberne como queremos o Partido Popular. Estamos falando desta moción. Sí, usted tamén saltou moito polo aire cando estaba falando aquí, estamos falando de moitísimas outras cousas que non tiñen nada que ver con ça. Entón, aquí, ao César o que é o César. Pero, bueno, xa remato. Vamos a votar en contra da moción por todos que puxen anteriormente e por acabo de poñer. Ben, eu creo que, como acaba de evidenciar o mismo voceiro do Partido Popular, pois el di que defende os dos intereses, defende os intereses do Partido Popular, defende tamén os intereses de Villalba. A realidade é que cando hai que elegir entre os dous, como se acaba de ver, pois sempre ten claro cal é o primeiro interés e o que prima máis.
sorprendeuse o señor García Leira de que eu lle falase de que persoas morren esperando a valoración e morren esperando o recurso. Eu creo que debería deixar de ler tantos argumentarios do seu partido e pasarse ben polo Departamento de Servizos Sociais e falar coas técnicas do Concello e ellas lle poden explicar ben, ou tamén falar con alguna familia de vez en cuando que está nesta situación e poderá comprobar que non é algo que eu me invente. Dixo tamén pois, que bastante ben o fixo o PP co tema dos lumes. Bueno, pois non vou a ser quen o discuta, fixo tamén que casi pois, ardeu casi toda a provincia de Ourense, parte da de Lugo e tamén houve incendios importantes en Pontevedra e na Coruña. Eu creo que casi foron para bingo, casi ardeu todo o que podía arder. Eu creo que está moi ben ese resultado. Creo que, bueno, debido sexa ese plan que anunciaron para reducir os prazos de espera, pero, bueno, a política do Partido Popular en Servicios Sociais deixa moito que desexar, tanto que este ano permitiron que para as solicitudes de dependencia tiñan aberta a porta que fosen incluso asesorías as que pudesen tramitar este recurso. Por certo, tuvo unha contestación moi importante por parte do Colexio de Traballadores Sociais e tiveron que recuar. Creo que iso é pois, unha mostra máis de como o Partido Popular pois, considera o servicio de dependencia e como o Partido Popular pois, se preocupa, en último lugar, dos cuidados dos nosos maiores e de todas aquelas persoas que o necesitan. O voto do Partido Socialista neste punto pois, vai a ser a favor. Mira a derecha. Nada máis que añadir. Ben, pois imos proceder a votar este punto número 10, a moción do Bloque Nacionalista Galego para a defensa do sistema público de atención á dependencia e para a mellora do servicio de axuda no fogar. Votos a favor deste punto? Votos en contra? Ben, pois queda aprobado 9 votos a favor e 7 votos en contra. Imos pasar agora ao apartado de rogos e preguntas e, en primeiro lugar, temos un rogo reconvertido unha moción reconvertida a rogo do Partido Popular dirixida á dotación dos servicios necesarios para evitar ou minimizar os danos en caso de incendio de calquera das naves do polígono industrial de Vilalba. Ten a palabra para a súa defensa o voceiro ou voceira do Partido Popular. Ben, boas tardes a todos e a todas. O Parque Empresarial de Vilalba conta con unha importante cantidade de empresas con actividade diversa que está suxeita a riscos derivados do seu propio traballo. O Concello de Vilalba, como titular dos servicios do polígono, ten a obriga de garantir a seguridade en caso de que xurda calquer percance no mesmo, asegurando o normal desenrolo da actividade para a cal está autorizada na súa licencia de actividade. O período de retorno que nos indica a necesidade de cubrir estes riscos non é tan longo para olvidar casos recentes de grandes empresas que sufriron incendios e outros de menor envergadura, pero non menos importantes, xa que perderon os bens que os propietarios tiñan investido e cos cales daban traballo e sostiñan familias de veciños e veciñas de Vilalba. E, polo tanto, persoas moi cercanas que nos afectan, si cabe moito máis cando vemos desaparecer aquilo que construíron entre todos. Non podemos olvidar, nin pode resultarnos alleo que cando os servicios de extinción quixeron conectarse aos habituales hidrantes que podemos ver en moitos polígonos, ou mesmo cidades avanzadas en seguridade, só toparon un diante da Cruz Vermella, que contaba coas condicións de abastecemento necesarias en caso de un incendio industrial. E, polo tanto, é necesario recalcar neste punto concreto que non se entende como, a día de hoxe, o noso polígono carece de infraestructura para poder servir de apoio aos servicios de extinción en caso de unha incidencia en esta zona industrial, onde podemos atopar naves con unha gran carga térmica que non están libres de ter un episodio de incendio facendo a súa actividade normal. Por todo o exposto anteriormente, o Grupo Municipal do Partido Popular eleva ao Pleno da Corporación Municipal o presente rogo para a aprobación do seguinte acordo. Modificar, instar a Corporación Municipal, a Alcaldía, a modificar a instalación de abastecemento de auga potable en todo o polígono industrial, dotando o mesmo de conducción hidráulica suficiente, así como a colocación de hidrantes con capacidade para suministrar auga para que os vehículos contra incendios
poidan actuar en condicións que garanten a súa eficacia ante un posible incendio. Realizar, como viña sendo habitual, unha revisión dos hidrantes, bocas de incendio e bocas de rega existentes no casco urbano de Vilalba, aumentando, en caso necesario, tanto caudal como presión en aquelas zonas en onde non cumplan co especificado por la lei. Incluir a adecuación das instalacións ás necesidades actuales nos proxectos de execución de obras que se executen en Vilalba e que afecten ás virarrúas, incluindo cambio de conductos e instalación de hidrantes según necesidades. Ben, non sei se o BNG da Alberta quere intervir neste punto. Sí. BNG. Sí, nos parecenos ben este logo que trae o pleno do Partido Popular, pero quixéramos facer unha matización sobre este tema. É dicir, eu creo que, como noutras cidades, en outras vilas, o que fan é que para estes asuntos de facer frente ao incendio, teñen uns depósitos, non precisamente de auga potable, senón auga de aproveitamento de augas non precisamente que señan potables, porque creo que a potabilizadora é necesaria para o servicio doméstico, pero augas pluviais que se poden aproveitar, e se tuviéramos uns depósitos industriais para o almacenamento de auga, pois probablemente cumpriríamos o servicio. É dicir, é unha pena que chegado unha incidencia, pois como que aconteceu non fai moito, e que, bueno, que por sorte non foi a máis, porque se se chega a estender a cousa podría ser moi grave. Xa foi suficiente. Entón, nos propoñemos que o Concello, xunto con outras limitacións que poden colaborar, pois se plantee a necesidade de construir uns depósitos de almacenamento de auga, pero que non ten por que ser necesariamente auga potable, senón que aproveitar augas residuais, augas pluviais, e que podían dar servizo a esos camións de bombeiros que nun momento dado tuveran que facer unha carga para combatir un incendio deste tipo. Nada máis. E Alberto? Ben, moi rapidamente concordamos co propósito da moción. Eu creo que tamén falaba antes do sentido común e implicanos a todos. Temos moi recente o que pasou no noso polígono industrial, pero lógicamente falábamos antes de investimentos. Quero intervir ca cautela que reflexa o feito de que no actual municipal de competencia é unha obra en zona urbana, polígono industrial en esa consideración, pertence ao marco de competencias do outro compañeiro. Entendo que é algo que hai que planificar a largo plazo, entendo sobre todo que hai que planificar a largo plazo a cuestión do financiamento central, non a ser unha actuación ni moito menos barata. Por tanto, nos poñemos en valor a proposta do Partido Popular, pero con esa cautela e agarrando pois, tamén a intervención do representante do Partido Socialista de Estado. Bueno, en primer lugar, hai un que hai que diferenciar o que está dicindo o Partido Popular. O hidrante é unha cuestión que non ten por que facer o Concello. Eso, por identificación, competencia que se é as empresas, os hidrantes, non hai que estar. É unha cuestión que é clarísimamente no código de verificación e, por lo tanto, o Concello non pode meterse niso. Outra cosa son as focas de riego e as focas de incendios, que é un contexto totalmente distinto. Por cual o enfoque xa está totalmente distinto. Respecto do que se fala, estamos de acordo que se necesitaría pois, unha renovación de todo o que ven sendo o abastecimento e a zona de auga do polígono industrial. Estamos nos atopando que verdadeiramente todo como quedou aí é un verdadeiro desastre, claramente. E non é só buscar a solución mediante o tema de cambiar as tubaxes, sino é unha cuestión de presión. De nada vale se teñen bocas de riego, bocas de incendios, é que se chega, que se carga ali, e se non hai a presión necesaria. Lógicamente, ademais, iso é unha cuestión que necesita moito dinheiro. Sí que me parece unha alternativa que se podría mirar, evidentemente, o que acaba de decir o voceiro do Bloque Nacionalista Galega, os últimos tipos de depósitos que, ao mellor, en algún caso, serían necesarios para que pudieran cargar en casos de incendio.
Pero hoxe por hoxe, xa digo, non é a cuestión solo de dicir que haxa auga, sino a cuestión de presión. Con respecto ao casco urbano, si é certo que estamos facendo, e poñendo todos nas ruas que se están facendo, e que se están levantando, estamos poñendo máis que os bombeiros donde é necesario facer este tipo de actuacións. Non pode ser de outra forma porque é totalmente necesario. Por esta banda, lógicamente, hai que dicir que non estamos dispostos a falar con Augas de Galicia cando queira para firmar un convenio para renovar todas as que venen sendo todas as temas de tubaxes, o tema de saneamento, o tema de auga, como acaba de fazer co Concello de Ribadeo no mes de marzo, 6.800.000 euros, que nos corresponden unha parte aos vilalveses e vilalvesas das cantidades que pagamos na auga. É dicir, porque non se firma ningún convenio, porque o Concello de Pontarías 1.300.000, con o Concello de Ferrol 4 millóns, pero isto foi onte. Va a salir un publicado os convenios, sácanos con retraso xa. Pero bueno, entonces, non hai problema ningún, pero nosotros o que non podemos facer é, encima a situación que ten o polígono, que é complexa, que teríamos que examinar como está todas as tuberías, porque nos estamos atopando pues, cada día con unha sorpresa que en cada rúa que abrimos, eso xa máis vale non comentar, sobre todo algunas veces cando se conectan determinados tipos de conexións que ni siquiera se sabe que existen, non só no polígono que nos estou referindo, sino tamén no caso urbano. Entón, nosotros tomamos todas estas medidas. Xa digo, estamos dispostos a firmar un convenio con Augas de Galicia, con a alcaldesa de Vidal, se me equivoco, para firmar un convenio. Somos menos que Ribadeo. Bueno, firma con Ribadeo 6.800.000 aquí, 0 euros. Eso que tienes que explicar a los vilalveses e vilalvesas que se trabajan ese tipo de errores. Entonces, si están vilalveses e vilalvesas, pues tamén é comunicado que se pode falar con Augas de Galicia e van con alfames que se por la Pita da Vega se vai facer unha renovación tamén un tema de saneamento que teñen os problemas nos vecinos, que xa se estuvo falando de un veciño tamén que xa se está facendo cunha memoria en Pita da Vega. Por qué? Porque deixáronse esas instalacións en terrenos privados. O Partido Popular foi o que fixo. Entón, por eso estamos atopando con isto. Ben, eu creo que, como lle explicou o Concelleiro de Infraestructuras Urbanas, gran parte do problema está en que non somos moitas veces conscientes das obrigas que tamén teñen as empresas respecto aos equipos de protección contra incendios. Tiñamos previsto, porque xa nos reuníramos coa Asociación de Empresarios do Polígono, solicitar unha das liñas de subvencións para polígonos industriais que era precisamente para a dotación de servicios contra incendios. Esta liña desapareceu na última convocatoria de subvencións e non pudemos pedirla, como lle fixamos saber ao respecto dunha moción anterior. O Concello de Vilalba non dispón de capacidade para facer un investimento destas dimensións e podemos facelo por dúas vías, ben a través dun convenio ou ben a través dunha subvención. Dado que a liña de subvencións foi eliminada, temos a posibilidade, como lle ven de dicir o Concelleiro, de firmar un convenio con Augas de Galicia, que teñen que saber os veciños e veciñas que parte do que pagan o seu recibo vai directamente a Augas de Galicia, e a normativa di que eso ten que revertir en forma de investimentos nos concellos que pagan ese canon. Nós levamos pagando a traída de Ribadeo uns cantos anos, levamos pagando tamén inversións noutros concellos, pero a Vilalba nunca retornou ningún só euro, vai sendo hora tamén de que retorne. Despois, como sabe moi ben o voceiro do Partido Popular, no incendio que houve, neste último que houve no polígono, ademais dese hidrante de carga na entrada do polígono, hai outro no parque de bombeiros que funcionaba perfectamente e non foi o problema tanto de caudal de auga como da voracidade das lapas no primeiro momento, e sorte foi da dirección do vento, senón estaríamos falando de outras consecuencias peores. Imos pasar ao punto número 12, que é un robo do Bloque Nacionalista Galego para o restablecemento da salubridade na zona adxacente á rúa Porta de Cima.
Ten a palabra para a súa defensa o concelleiro do Bloque Nacionalista Galego. Ben, aparte das evidentes estragos que poden provocar en instalacións inmobiliarias, a presenza de ratas son sinónimo de insalubridade. Foxen da luz na busca de lugares escuros e húmidos nos que se ademais atopan alimento nas súas posibilidades mellor. Os sitios ideais para as ratas son os sumidoiros, fotos, cruzados e paredes de edificios. Estes animais roen cousas duras de cara a áreas desgastadas dos dentes, provocando danos de sistemas eléctricos e telefónicos. Non podemos obviar, ademais, que as ratas son portadoras de un grande número de enfermidades que poden chegar a transmitir pelos pelos, os riños e excrementos. Na rúa da Porta da Cima, pense ben, tende hai un tempo unha infesta destes animais que teñen nas casas abandonadas un niño excelente para o seu refugio, dándose aquí solucións idóneas para a súa reproducción sen control, sendo xa case unha praga evidente. O goberno disposto do delegado de Miranda, roca do equipo do goberno municipal que adopte as medidas precisas para a erradicación desta praga e para que as respectivas propiedades dos inmóveis da zona que están en condicións de abandono e falta de seguridade acometan os arranxos necesarios para evitar o refugio destes animais anteriores. Nada. Partido Popular. Sí, no, estamos de acuerdo con el Sí, moi rapidamente, no que ten que ver ca Rúa Porta de Cima, dende a área de urbanismo actuamos no seu inicio, en intersección con Plácido Peña, nunha das parcelas pois que máis paradigmática era tanto que constituía un problema de salubridade e tamén de risco de desprendementos. No que ten que ver ca súa continuación, somos coñecedores desa problemática, pero dende a propia área só podemos actuar se efectivamente hai un risco real de desprendemento non no que ten que ver co propio interior. Por tanto, entendemos que entra outra posibilidade no que ten que ver xa máis concretamente coa salubridade, pero nos da área de urbanismo entendemos que debemos seguir considerando única e exclusivamente polo anterior. Partido Socialista. Bueno, dos cousiñas moi breves. Tino, primeiro, negar a maior. Negar a maior unha vez que a xente pode creer que temos unha infestación de ratas nunha zona determinada do Concello, cosa que non é certo. Non chegou ao Concello ninguna sola suxerencia, ninguna sola comunicación, ninguna sola resposta polo que manifestas de incremento de ratas nesta zona. Por tanto, non damos por válida ese término de infestación destes animais na contorna da Porta de Cima. En segundo lugar, claro, dicir que sí, que cando hai abandonos de determinados lugares, de determinados ecosistemas, outros animais van a copalos, e non cabe duda que é unha zona preocupante por a cantidade de predios, por a cantidade de lugares que hai abandonados, pero de todas as maneiras matizar que esta zona está xa normalmente controlada, non só esa zona, sino partes determinadas do Concello, que poda pasar, incluso determinando a empresa fai determinados informes, avisando deses lugares con máis profesión para poder ter estes problemas. Cando se ve alguna rata, sí, claro, verse a tiro, e sobre todo cando se producen terratizacións, os animales desorientanse, os animales non volven aos seus lugares de acubillo e salen e se ve alguna rata, pero non quer dicir que en ningún momento non se esteña a realizar un control e que, como digo ao principio, negamos a maior en función de que se está realizando, pero con buen traballo non só na zona, por decir así, histórica de Villalba, na zona de Porto de Cima, senón no resto que pode ver, que se poden ver, que poden atraer, exactamente, sí, porque é inevitable que son digo, negar a maior que esta circunstancia de infestación de ratas nesta forma. Ben, moitas gracias. Imos pasar ao punto número 13, que son as preguntas presentadas polo grupo do Partido Popular. Vai ler o secretario a pregunta e a túa contestar. Cal é o motivo polo Concello de Villalba, 9 meses despois, ainda non comezou os trámites para declarar a festa de interese turístico de Galicia para a Feira do Capón?
Ben, saben que no pleno de xullo do 2024 trouxose a pleno o expediente completo, presentamos a solicitude que foi desestimada en decembro do ano 2024. Temos pedida unha reunión co director xeral de turismo dende aquel momento, que tampouco atende, o mesmo que pasa cos distintos conselleiros da Xunta de Galicia, e tamén estamos facendo traballos con empresas especializadas de cara a volver a presentar o expediente. Vai tomar algunha medida, alguna decisión PSOE Vilalba aberta ante o desastre na Rúa da Pravia que está a provocar tantas caídas aos peatóns? Pois nesta rúa tomáronse xa varias medidas, teñen o último informe técnico que lles foi remitido e caídas hai en toda a rúa. Prevé o Concello de Vilalba abrir o punto de atención á infancia no mes de outubro. Estamos a finais de mes sen ningún avance. Ben, creo que da parte do Concello todos os deberes están feitos, temos presentada a solicitude de apertura del centro e está a pelota no tellado da Xunta de Galicia. Cando nos respondan favorablemente, poderemos abrir o punto de atención á infancia. En que situación se atopa a relación de postos de traballo do Concello de Vilalba? Pois igual que lle contestamos as últimas veces, a relación de postos de traballo está pendiente de ter dotación orzamentaria para poder implementar. Por que a labor do Concello de Vilalba é acabar coas nosas festas patronais de San Ramón e Santa María? O que me traslada a Concelleira de Cultura é que despois de ler varias veces a pregunta, non acaba a comprender. Cree que as festas patronais deste ano tiveron diversas actividades de variado formato e gustos para todas as persoas que participaron nelas, xa fosen veciños da vila, familiares, turistas ou calquera que quixera achegarse a Vilalba. O 23 de marzo declaraba a alcaldesa que en breves teríamos noticias sobre o Pexón. 6 meses despois, en que estado está o Pexón? Bueno, creo que máis que declaracións da alcaldesa foi contestación a unha pregunta do Pleno e tal como me traslada o Conselleiro de Urbanismo, o Concello está pendente dunha autorización no Ministerio de Transporte para poder traer a Pleno a aprobación inicial do Pexón, que foi o que se les dixo nese momento. Dado que se está a realizar unha obra no polígono industrial, prevé o Concello de Vilalba dotar de infraestructuras necesarias para facer fronte ás necesidades en caso de incendio? Esa pregunta xa se lles respondeu no rogo anterior. Despois do ocorrido este verán, e logo de que en Vilalba houvese incendios, ten previsto o Concello contratar as brigadas para o vindeiro verán 2026, logo de que a financiación corra a cargo da Xunta de Galicia e teña nestes momentos medios que foron financiados pola Xunta de Galicia? Eu creo que, como xa se dixo tamén en varias sesións plenarias, é unha competencia da Xunta de Galicia e é a Xunta de Galicia a que ten que contratar as brigadas e dotar de medios para a prevención e extinción de incendios forestais. No mes de maio de 2025 foi solicitado o expediente do FIP 2025. 9 meses despois, seguimos sen ter acceso ao mesmo. Teñen algo que ocultar? A documentación xa foi remitida e, como mínimo, a voceira do seu grupo accedeu a ela. Por que non se levou a cabo ninguna limpieza nos aparcadoiros soterrados durante as festas patronais, logo de prometer en sesión plenaria coa adxudicación do novo contrato? Creo que a pregunta é falsa. Si se fixeron limpezas, se fixeronse varias limpezas no aparcadoiro subterráneo durante as festas patronais. No expediente 1-2025, decreto 2-2025, pode especificar exactamente o desglose da factura dos conceptos Osos e Canguro, un importe de 7.247,49 euros. Pois como teñen os membros do Partido Popular a súa disposición e como saben perfectamente, corresponde a un pasarrúas con 2 canguros e 2 osos polares que tivo lugar na cabalgata de Reis do pasado ano. Teñen, se leron o decreto, a explicación detallada e sorprende que fagan esta pregunta. En que estado se atopa a adxudicación das parcelas dos polígonos 7 Pontes de Vilalba? Teñen alguna alternativa para proceder á súa adxudicación despois de varios intentos fallidos? Pois tal como me trasladado o concelleiro responsable, as parcelas sairán de novo a poxa na avenida 15. Cando teñen previsto comenzar as obras aprobadas no mes de marzo nas pistas nas parroquias?
Pois tal e como me traslado ao concelleiro responsable, os proxectos están actualmente en execución. Agora pasamos ás preguntas do BNG. Na sesión plenaria do 1 de febreiro do 24, o BNG presentaba unha moción reconvertida posteriormente en rogo pola Secretaría instando ao Concello de Goberno Municipal a convocar as partes implicadas que recollen os estatutos da creación do Consello Escolar Municipal para a súa constitución e activación no curso escolar daquele en vigor. A resposta tanto da Concelleira de Feiras, Mercados, Educación, Infancia e Juventude tanto da alcaldesa foi recoñecer a existencia e a importancia deste órgano e adquirir o compromiso de convocar no tanto o Consello Escolar Municipal como o Consello de Infancia para escoitar e poder dar solucións ao respecto. Na sesión plenaria do 31 de outubro do 24, o BNG de Vilalba presentaba unha pregunta ao equipo de goberno relativo ao incumprimento do compromiso adquirido. A resposta da alcaldesa foi que procedería a constitución do Consello Escolar en canto se constituísen os respectivos consellos escolares dos centros educativos. Na sesión plenaria do 24 de marzo do 25, o BNG de Vilalba presentaba novamente unha pregunta ao equipo de goberno relativo ao devandito incumprimento. A resposta da alcaldesa foi que mantiña o compromiso adquirido, máis que a carga de traballo dos traballadores municipais impedirá a elaboración do necesario regulamento. Que ten que decir actualmente o equipo de goberno sobre os compromisos adquiridos? Pois exactamente o mesmo, teñen que entender os concelleiros e concelleiras, bueno, neste caso o concelleiro do BNG, pois que neste momento estivemos traballando noutros temas de vital importancia como é o punto de atención á infancia e os traballadores municipais son os que son. En canto sexa posible, elaboraremos este regulamento e traeremos a pleno. Ven sendo evidente dende hai tempo tanto o continuo deterioro da coberta exterior do auditorio municipal e de algúns puntos da zona adsacente, tanto o posible perigo que supón esta situación para a veciñanza. Ten previsto o equipo de goberno alguna medida para solucionar este problema? Si se refire á parte da fachada do edificio, pois temos en execución dúas actuacións. A primeira delas pois é un estudio detallado do estado de todas e cada unha das pedras desa fachada e a outra actuación é repoñer aquelas que xa os técnicos municipais comprobaron que estaban dañadas e que foron retiradas da fachada do edificio. Na zona azul de estacionamento regulado, hai tempo que vemos que os usuarios nin sequera se preocupan de colocar o reloxo coa hora de chegada. Consideramos que o bo funcionamento deste servicio é beneficioso para a actividade comercial e da hostelería. Está levando a cabo o control de dito estacionamento en base regulado? Pois estáse levando a cabo en algúns días puntuais, pero estamos ultimando pois a entrada en vigor de un software para control de aparcamentos que se vai a través das cámaras que están instaladas na Rúa da Pravia, sin a necesidade de que interveña ningún axente da policía, vai a facer unha lectura no momento en que se aparca e outra no momento no que se sae, e se excede o prazo dos 90 minutos, pois automáticamente detectará esa infracción e o mesmo pois temos previsto facer no parking soterrado. Ben, e chegamos así pois ao final da hora do día e, por tanto, pois levantamos a sesión. Moitas gracias a todos e boa tarde.